A tenda que a firma do textil Toipes ten en Lalín mantivo as súas portas pechadas durante a concentración que protagonizaron os traballadores da fábrica, os que se lle adevedan nóminas dende hai 5 meses nalgún dos casos. Apoiados polo sindicato Comisións Obreiras, os empregados están intentando presionar a empresa para que se lles pague. Nos estamos á espera de que por parte da empresa se faga esa oferta que nos dixeron que iba a facer para pagar as 5 nóminas que se lle deben ás traballadoras e, mentres tanto, o que vamos é continuar coas mobilizacións. Hoxe nos concentramos aquí e o día 16 temos convocada unha manifestación en Pontevedra que vai a realizarse entre o Pazo de Cultura e a Cámara de Comercio de Pontevedra. Tras as protestas, o sindicato exixirá reunións con representantes da Xunta, do Concello e da Cámara de Comercio. Nós tamén pensamos que hai que, por parte da Administración tamén, ten que haber algún tipo de intervención. Estamos falando de 63 postos de traballo que, se as cousas non cambian, pues todo parece indicar que se vayan a perder, non?